E ímonos ata Carballo. O Bergantiños intenta seguir o ritmo do Compostela, aínda que con moitos apretos gañoulle por 3-2 o Noia no engadido. 1-0, marcou Rubén Rivera. Demasiado sufrimento ante o pechacancelas, non, Gus? E que o Noia reforzouse, asinou a Estefan, asinou a Rendo, novo adestrador, novas ideas, un equipo, eu creo que vai a ser competitivo. O 2-0, marcado por Iago Blanco. Minuto 10 da segunda metade, aquí parecía que o Bergantiño xa tiña o partido na man. Pero este é un gol moi bonito, o do Noia. Fixadevos que triangulación, o primeiro toque, banda dereita, o centro medido, e aí aparece Estefan para facer o 2-1. Ainda que fora contra o Bergantiños, eu votei por este como un dos mellores goles da xornada. É que está moi ben. 2-2, minuto 87. Penalti, asubía o árbitro. 2-2, minuto 87. E Bendaña que axusta o pau. E aí somos un poquinho ese cambio no Noia, non? Esa maior competitividade desde ese reforzo da chegada do novo adestrador. Antes adolecía un pouco de falta de competitividade. Recibía gol e viñas abaixo. E no Bergantiños, minuto 92, o que centra é Rubén Rivera e Baleato, que se puxo aí de Alesanco, de dianteiro centro.